Sí, a ver, eu considero que, bueno, a nivel redes sociais creo que a Federación si ven traballando ben dende fai un tempo, pero necesitamos máis porque a visibilidade é importantísima, a visibilidade para todos os clubes é importantísima, é un pilar fundamental, non? Pero ademais da visibilidade penso que hai que traballar tamén outras moitas cousas, elevar este deporte e encauzalo outra vez hacia... Pódese decir a onde estábamos antes? Sí, pois eu considero que a onde estábamos antes. Volver ao de antes? Sí e non. Volver ao de antes cunha estructura organizativa como se tiña antes, por exemplo, con un plan estratégico como se tiña antes, con as ideas claras como se tiña antes, pero adaptadas a hoxe en día. A visibilidade hoxe en día é totalmente diferente a antaño. Bueno, antaño estou falando de fai 7 anos, pero é a realidade. En tema visibilidade, os consumidores de hoxe en día, o poder que ten as redes sociais, eso non existía fai 6 ou 7 anos. E hoxe en día as redes sociais son motor deste país en canto a visibilidade. Nin a televisión, nin nada. As redes sociais, eu considero que hoxe en día, ti que estudias disto, creo que me vas a dar a razón, non? É que creo que pensa, ao mellor discrepamos, non? Pero consideramos que as redes sociais agora mismo e os canales que van por internet é algo que ten un potencial brutal, é algo que non se pode parar.